rexeitamos as pensións de miseria que queren para todas e todos os pensionistas de Galicia. Temos as segundas pensións máis baixas do Estado e, ademais, hai unha brecha de xénero entre mulleres e homens pensionistas superior ao 50%. Ademais, das pensións galegas comen en moitos casos toda a familia, comen fillos e comen netos, porque hai salarios de miseria e traballos precarios que non permiten chegar a fin de mes. Por iso non é aceptable que a pensión suba en 0,25 cando a luz está subindo un 10%. Non é de recibo que suba o 0,25 cando Feijóo se subiu o salario un 7,5%. Non hai dereito a que suba un 0,25 cando o IPC chega ao 2%. Non hai dereito a un 0,25 cando despois se rescatan as radiais e se aumenta o gasto monetario. Non nos conformamos con isto, non nos resignamos. Queremos unhas pensións dignas para os pensionistas e queremos unha sociedade máis cohesionada. Por iso estamos aquí e non nos rendimos hasta que consigamos unhas pensións dignas para todos. Moitas gracias, don Luis Villares. Nos vemos.